reconcha de la calma sirve para tranquilizarse. O reconcho da calma non é un castigo. Imos a falar aí de referentes. Ou quando queres estar sola. Visita favorita! A temperatura ten que ser agradable. Pode ser nun armario. Pode ser nunha esquiniña da casa. Pode ser debaixo de unha mesa ou detrás de un sofá. Tamén pode ser un carón de unha ventana. Onde está no sitio Atlantino? Os libros das familias nos axudan a sentir mellor. Sobre todo cando estamos tristes ou enfadadas. A música axuda-nos a relaxar. Tenemos que aprender a respirar. Outras persoas preferen a pista. O olfato é moi importante. Temos que descubrir o que nos axude.